Bueno, bo día a todas e a todos. Esta mañá, como saben, tivo lugar unha xunta de goberno local de carácter extraordinario na que demos luz verde á saída a concurso do contrato correspondente á remodelación e xestión da planta de tratamento de residuos de Nostián. Licitamos o contrato a 25 anos vista e cunha premisa fundamental: reforzar e modernizar un modelo de recollida e tratamento que no seu momento foi pioneiro e que agora, un cuarto de século despois, sigue sendo un exemplo como xestionar a recollida selectiva de residuos, tamén de como proceder á súa valorización. Creo que debemos de primeiro situarnos no contexto no que estamos, antes de profundizar nos detalles máis específicos deste novo contrato. Pois creo que convén recordar que actualmente a planta de tratamento de residuos urbanos de Nostián procesa o lixo xerado no termo municipal da Coruña e tamén nos 8 concellos que integran o Consorcio das Mariñas. Isto supón que a cantidade total de residuos que entran na planta son de algo máis de 170.000 toneladas por exercicio, aproximadamente, na meirande parte da fracción seca. O ano pasado, e tras as reunións mantidas previamente co Consorcio, co obxectivo de avanzar na licitación do novo contrato de Nostián, o Concello recibiu a notificación do Consorcio de que os municipios que o conformaban optaban por que fose o Concello da Coruña en solitario o que asumise a xestión de Nostián, un paso clave para proceder á licitación. Saben que con anterioridade había un convenio, un acordo, entre o Concello da Coruña e o Consorcio, onde era tanto o Consorcio como o Concello os que se ocuparían conxuntamente, e por decisión do Consorcio finalmente se ocupa só o Concello da licitación. Bueno, como este é un asunto que xa veñen seguindo desde fai tempo, só por poñerlles o contexto, non? Aínda que o licitador sexa o Concello da Coruña, o novo contrato que sai a concurso estima o conxunto dos residuos, conxunto de residuos que se depositan hoxe na planta de tratamento de Nostián para a súa xestión, tratamento e valorización. É dicir, licitamos un novo contrato con melloras na configuración da planta, no seu funcionamento, mais coa perspectiva tamén de dar pasos nun futuro a abrilo a que outros actores poidan incorporarse, dado que a modernización da planta de Nostián pois forma parte do conxunto do sistema de tratamento de residuos en Galicia, non? E como saben, bueno, pois os residuos é un asunto, creo que de máxima relevancia, na que nos entendemos que hoxe Nostián é máis necesario que nunca e, ademais, somos conscientes de que antes ou despois se terá que falar da complementariedade co resto dos sistemas que hai en Galicia. Creo que a configuración da planta, o seu funcionamento, a súa modernización, facilitando, ademais, polo principio de proximidade na xestión dos residuos, saben que está fixado na Lei de Residuos de Galicia, permitirá que se poden incorporar outras entidades se así o desexan e pénsase nunha planta que poida dar un servicio coa máxima innovación tecnolóxica. Imos cos datos principais do novo contrato. Falamos dunha concesión de servicios de 25 anos, cun valor estimado de casi 585 millóns de euros, e un orzamento anual inicial de 9,5 millóns. O procedemento é aberto, multicriterio, baixo regulación armonizada, quere decir que isto se publicará no Diario Oficial da Unión Europea, e o órgano de contratación é a Xunta de Goberno local. Dos 25 anos previstos na vindeira concesión de Nostián e conforme ao estudio de viabilidade, os 2 anos iniciais serían de transición, 2 anos dende a adxudicación, coa explotación da instalación actual, e os 23 restantes xa se levarían a cabo coa planta renovada e remodelada tal e como está previsto facer. Polo tanto, de forma moi gráfica, proceso de licitación, adxudicación, dende a adxudicación 2 anos de transición no que se fai a inversión, a remodelación das instalacións e a partir de aí 23 anos xa coa nova instalación.
O contrato combina a remodelación integral da planta e a explotación completa da instalación, dos puntos limpos e do vertedoiro clausurado. O obxectivo é garantir unha xestión moderna, eficiente e ambientalmente responsable dos residuos municipais. Cal é o obxectivo? Incrementar a cantidade de envases recuperados e aumentar as porcentaxes de recuperación e reciclado de residuos en sintonía coas políticas comunitarias de economía circular. En definitiva, buscamos aumentar a recuperación de materiais, mellorar a calidade do compós, reducir rexeitamentos e maximizar a produción de biogás. Todo isto baixo as MTDs, as mellores técnicas dispoñibles da Unión Europea, avanzando cara a un modelo plenamente circular. Un dos aspectos destacados da licitación é que, ademais da modernización da planta, tamén se precisan obras de adecuación a cargo da empresa ou do operador que finalmente resulte adxudicatario. Falamos de actuacións de millora que foron detectados polos servicios municipais e tamén froito das achegas do propio personal actualmente na planta. Acondicionamento de viais, aumento das prazas de estacionamento con teitos e sistemas gratuitos de recarga para híbridos e eléctricos, novos vestiarios e adaptación das edificacións administrativas e dos talleres, novas zonas de almacenamento para os produtos recuperados no procesado e acondicionamento de máis áreas para voluminosos. A isto sumaránse os investimentos estipulados nos pregos, tanto a mediados do contrato como xa na reta final do mesmo. Que significa isto? Que se lanza unha licitación dunha concesión que contempla que se fagan inversións e melloras ao longo da concesión. É algo que levamos introducindo nas concesións que se levan facendo neste mandato, precisamente co obxecto de que cando se chegue ao final desa concesión non se entregue nin en malas condicións, nin sin ter en conta a necesaria actualización e modernización ao longo dos anos. Algo bastante necesario en calquera licitación, aínda que non se facía no seu momento, non se fixo, e, polo tanto, creo que hai que aprender tamén das cousas que se deben de mellorar. Isto contempla que nos anos 10 e 19 da concesión deberán facerse melloras como mínimo por valor de 2,5 e 5 millóns de euros, respectivamente. Desta forma, o que facemos é garantir que Nostián conte con adecuacións necesarias a medida que avanza o contrato. Non é igual a situación dúas instalacións no ano 1 desas novas instalacións que no ano 19. Polo tanto, por iso contemplamos actuacións ao longo da concesión en determinados períodos, neste caso nos anos 10 e 19, precisamente para que se adecúen e esas instalacións podan ter melloras a través de diferentes inversións ás que estarán obrigados os concesionarios. O concesionario deberá, ademais, redactar o proxecto básico e o constructivo en metodoloxía BIM, é dicir, mediante modelos digitales 3D que integren toda a información do proxecto. Esta remodelación inclúe tamén unha nova liña de tratamento, novas naves de compostaxe, a ampliación da biometanización, as melloras no tratamento de aire e lixiviados e actuacións en dixestores, na depuración e na planta de gas. Que máis inclúe o contrato? O contrato abrangue a planta de tratamento, a planta de lixiviados, o vertedoiro clausurado e, ademais, outros dos seus aspectos destacados será a xestión dos puntos limpos. Ata de agora, fixemos fincapé na planta de tratamento de residuos, mais hai máis marxen de millora, dende o noso punto de vista, no referente á separación en orixe e á recollida de voluminosos. A Coruña conta actualmente con 4 puntos limpos fixos, 2 específicos para o sector industrial, como ben saben, a carón dos polígonos de Pocomaco e da Grela, e outros 2 de achega voluntaria nos Rosais e en Eirís. A isto tamén se suma a existencia dun punto limpo móvil, ao que sumaremos outro máis ao abeiro deste novo contrato, co obxectivo de facilitar a recollida dos residuos non voluminosos e a súa posterior reciclaxe. Neste sentido, os pregos tamén estipulan a necesidade de que a empresa adxudicataria propoña melloras nos puntos limpos fixos,
como por exemplo nos peches perimetrais para reforzar a seguridade dos recintos en horarios nos que non haxa operarios. Vou determe agora en por que é fundamental a remodelación da planta. Porque o Concello constata que hai un amplo marxe de millora no tratamento dos residuos, especialmente na recuperación e na valorización. No gráfico exposto poden ver que o volumen de rexeitamentos é moito máis da metade. E, polo tanto, o reto é que baixe dese 51 e pico por cento, é dicir, que baixe da metade. Aplicando as mellores tecnoloxías, pedíndolle ás licitadoras que incorporen a tecnoloxía máis avanzada que haxa no mercado. Hai que recordar que no ano 21 se recibiron máis de 171.000 toneladas de residuos, das cales 152.700 se consideraban tratadas e ao redor de 155.000 estarían suxeitas ao canon no novo contrato. Estamos a falar dunha millor xestión dos residuos e, polo tanto, tamén de que todos os que presenten oferta incorporen a mellor tecnoloxía que haxa no mercado. Outro aspecto relevante desta licitación é o réxime económico. Como xa indicamos antes, dos 25 anos previstos na vindeira concesión de Nostián e conforme o estudio de viabilidade, os 2 anos iniciais serían de transición, coa explotación da instalación actual, e os 23 restantes xa se levarían a cabo coa planta remodelada e xa renovada. Os 2 primeiros anos, o prezo de saída é de 98,96 euros tonelada. A partir do terceiro ano, sería de 115 euros tonelada ou o precio ofertado. As fraccións de poda, papel cartón e vidro non terán custo. Non terán custo para o contrato. É dicir, están englobadas no conxunto da oferta económica. Son prezos do ano 25. O pago mensual axústase mediante o coeficiente Chemex. É un coeficiente que varía, é dicir, mide toneladas ofertadas, rexeitamentos ofertados e recuperacións ofertadas. Polo tanto, está ligado ao rexeitamento e á recuperación real. É dicir, é un coeficiente que vai a operar en función da millora que se produzca na recuperación e no tratamento dos residuos. Coeficiente que se emprega noutras plantas que tamén se teñen tido en conta a hora de formular esta proposta. Importante tamén as obrigas e as garantías desta licitación. Como de todas, desta coa singularidade que ten, non? Os pregos estipulan que un dos aspectos que máis se debe ter en conta a hora de puntuar as ofertas sexa a calidade técnica do proxecto e concretamente o deseño industrial, é dicir, toda a innovación que se poida incorporar. E tamén se valorará positivamente a calidade técnica na prestación do servicio e o control que se faga sobre o mesmo durante a súa execución, é dicir, a proposta que se presente. Levamos máis de 25 anos de actividade en Nostián e, polo tanto, compre que a planta evolucione tecnolóxicamente co obxectivo de incrementar a valorización de materiais reciclables, reducir o rexeitamento e, polo tanto, as innovacións que se apliquen a estes procesos, pois será unha das cousas que máis se valore. É dicir, que intentemos ter en conta a tecnoloxía punteira que haxa no mercado. O que lle pedimos ás licitadoras é que a Coruña este a vanguardia no tratamento de residuos. Nese proceso tamén terá especial relevancia a recuperación total de materiais. O Concello retén
o control exhaustivo mediante inspeccións, auditorías e requerimentos. É dicir, mantén un control sobre a planta. Cabe recordar que xa este goberno tomou unha decisión que non adoptara ningún goberno de intervir a planta no seu momento. Por lo tanto, o que quero decirlles con isto é que o Concello dispón de todas as capacidades e non cede ninguna sobre o control da planta. Por lo tanto, todos os mecanismos que temos se preservan para facer auditoría, inspección e o control da concesión. O concesionario debe asumir risco ventura, manter contabilidade separada, presentar documentación actualizada e cumprir estritamente coa normativa laboral e ambiental. Nese sentido, quero destacar que tamén os pregos incorporan cláusulas sociais a cumprir. É dicir, innovación tecnolóxica, millora do tratamento de residuos o que haxa máis avanzado no mercado, pero tamén coidar a parte laboral, é dicir, coidar a parte que ten que ver coa introdución de melloras a través de cláusulas sociais. Introducimos as cláusulas sociais no plego de cláusulas administrativas. Nos parece importante que o compromiso tamén se efectúe a nivel laboral. Exíxense tamén pólizas de responsabilidade civil, tanto xeral como ambiental, de 5 millóns de euros. A garantía esténdese durante toda a concesión e nos 18 meses adicionais. Isto que significa? Significa que rematada a concesión hai que entregar o que é patrimonio municipal en condicións. Senón, non se pode devolver as garantías que se teñan depositado. Creo que son aspectos importantes a hora de determinar unha licitación tan complexa. Imos co cronograma do contrato. O novo contrato de Nostián sae a licitación a partir de hoxe, publicarase no Diario Oficial da Unión Europea. A licitación ábrese, dada a natureza deste contrato, con un período, un vacatio de 20 días para posibles alegacións en aspectos moi concretos que teñen que ver ca sustentabilidade financiera da licitación. Están moi acotadas, son alegacións que poden presentar persoas legitimadas sobre determinados aspectos de sostenibilidade do contrato. Fundamentalmente, pois, estamos a falar do que rixe a Lei de Contratos do Sector Público, que o determina de forma explícita cales poden ser as entidades que poden alegar para mellorar a sustentabilidade do contrato. Rematado o prazo de 20 días de vacatio para estas alegacións, resoltas as mesmas, no caso de que houbera aportacións ou suxerencias, abriríase un prazo de 45 días naturais xa para a presentación de ofertas. Se hai suxerencias, alegacións para mellorar a sustentabilidade do contrato, valóranse, estímanse, desestímanse, acéptanse, resólvense e acto seguido comeza os 45 días naturais para a presentación de ofertas. Un aspecto clave dos pregos é que as empresas licitadoras terán a obrigatoriedade de visitar as actuais instalacións de Nostián, garantir unha toma de coñecemento o máis fiable posible antes de formular as ofertas. E tamén cubrir por parte do Concello que ninguén poida alegar descoñecemento. Estamos diante dunha licitación integral que vai a transformar por completo a planta de Nostián, un contrato de longo percorrido, cun investimento moi relevante e cunha exigencia técnica e ambiental elevada. A nova planta de tratamento de residuos urbanos de Nostián será unha infraestrutura estratégica para a Coruña, para a súa área metropolitana e un paso decisivo cara á economía circular.
diría que a nova planta de tratamento de residuos de Nostián é unha das patas do sistema de residuos, de tratamento de residuos de Galicia. E antes ou despois creo que deberá converxer e entenderse nese ámbito galego onde non hai hoxe máis que dúas fortalezas e as dúas moi próximas xeográficamente. Creo que debo de facer outro apunte que non é menor. A licitación de Nostián estamos facendo en paralelo á aprobación do proxecto do Plan Municipal de Xestión e Prevención de Residuos 2030-2050, que foi aprobado a semana pasada por parte da Xunta de Goberno local. Compre lembrar que a elaboración deste plan, ademais, é obrigatoria para os concellos de máis de 5.000 habitantes e, no noso caso, pois tamén é importante para ter unha diagnose das nosas particularidades como cidade e tamén detectar necesidades a curto e medio prazo en materia de xestión de residuos. Creo que con isto, en términos xerais, resumiría as grandes liñas de actuación dentro desta licitación. Lóxicamente quedo ao seu dispor para si teñen algunha dúbida que eu poida resolver. Se non fose así, pois faríamolo ao longo do día, porque evidentemente pode haber moitas dúbidas nunha licitación tan complexa e que, ao mellor, non haxa resposta sempre para todo. Non espero, en calquera caso, pois poder satisfacer as súas dúbidas, se as hai, ou curiosidades, e, sen máis, pois quedo ao seu dispor.